Para prepararnos para esta vindeira década, compre coñecer como se viviron en Galicia os 20 do 20. Europa aínda se está a recuperar do trauma bélico da Primeira Guerra Mundial. En España recrúan as contradicións sociais e nacionais. Os Estados Unidos de América déixanse levar polos tolos anos 20 e a Unión Soviética ensaia o seu primeiro plan quinquenal. Mentres, Galicia vivirá nesta década un período de fonda transición política e social. Segundo o censo de 1920, a poboación de Galicia era de 2.124.000 habitantes, dos que case o 90% era poboación rural. Ata 224 localidades tiñan máis poboación da que teñen hoxe. Nos anteriores 50 anos, Galicia medrara demográficamente a un ritmo sostido. Así e todo, este era un ritmo moi inferior ao da poboación española. O principal factor que explica este fenómeno é a emigración tanto a Madrid como para o outro lado do océano. En 1919, aproximadamente o 10% dos habitantes da Habana e de Bos Aires eran galegos, mais é nesta década na que se produce un récord de migracións transoceánicas que chegaron case ás 400.000. A principios da década, aínda sobrevivían as estruturas sociolóxicas do século anterior. O sector primario ocupaba a máis do 80% dos galegos, moitos dos cales traballaban baixo as duras condicións do réxime foral, escravos da súa terra. Pero a Galicia agardáballe a creación dun certo tecido industrial, ca conseguinte aparición de capas asalariadas e arrabaldes en vilas e cidades. A altura de 1930, o sector primario xa só ocupaba o 65%. Vigo era o segundo porto de Europa e as estradas eran invadidas xa por máis de 10.000 vehículos particulares. A porcentaxe de analfabetismo pasa do 50 ao 35%. Créanse máis de 1.000 novas escolas públicas e en apenas 6 anos o número de profesores aumenta significativamente. De todos xeitos, esta extensión da alfabetización non afectou de forma homoxénea a galegos e galegas. En 1920, o analfabetismo chegaba ao 45% de homes e ao 65% de mulleres. A pesar da asimetría entre xéneros, a década supuxo un salto importante para a incorporación das mulleres ao ámbito educativo. Se no curso 1919-1920 só se matricularan 15 mulleres na Universidade de Santiago, 10 anos despois xa serían 137. A incorporación ao ámbito laboral non será tan doada. En 1920, máis dun 25% da poboación feminina non tiña un traballo recoñecido e da poboación feminina activa superaban o 50% as mulleres ocupadas no ámbito doméstico. Así e todo, as provincias galegas eran as que mostraban cifras máis elevadas de mulleres ocupadas na agricultura, debido maiormente ao minifundismo e á emigración masculina. O debate en torno ao feminismo e a emancipación feminina xa era trending topic durante a década. Marica de Mosqueira celebraba en 1922 que, poquito a poco, van concediéndonos el puesto que en la sociedad nos corresponde. Se trabaja para instruirnos y se abren para nosotras profesiones y carreras que nos estaban vedadas. E, no entanto, os medios conservadores alertaban de que la mujer en el amplio sentido de la palabra, es una cosa, la mujer marimacho es otra. La exageración de sus cualidades y el convertirse en imitación del hombre en todo, hasta en sus vicios, es humillante para ella y depresivo para la sociedad. Pero a sociedade galega non estaba depresiva senón en pé de guerra, e a implicación das mulleres na vida política era de grande intensidade. En novembro de 1922, 3 labregos morrían a mans das forzas públicas no que se coñece como a traxedia dos mártires de Sobredo. Das 3 vítimas, unha era muller, Cándida Rodríguez, embarazada de 7 meses e nai de 6 fillos, que xunto a Joaquín Estévez e Venancio González trataban de impedir o embargo a un veciño que se negara a pagar o foro. E a pesar desta implicación política, non chegara aínda o dereito ao sufraxio feminino. Non foi ata a ditadura de Primo de Rivera que chegou o primeiro intento ca promulgación do Estatuto Municipal de 1924, que contemplaba a concesión do voto ás mulleres maiores de 23 anos e que cumprisen o requisito de estaren emancipadas. Quedaban excluídas deste dereito as prostitutas e as casadas, salvo que vivisen separadas do marido por sentenza firme de divorcio ou lle correspondese á muller a tutela do esposo tolo ou xordomudo. Pero as eleccións municipais nunca se chegaron a celebrar,
e o sufraxio feminino tivo que esperar a Segunda República, mais para chegar aquí, primeiro temos que ir uns anos atrás. En 1917 desencadearase unha fonda crise constitucional en España ao estoupar en poucos meses o conflito militar. O Goberno de Concentración Nacional fracasa no intento de facer fronte á crise. En 1921 agrávase a situación por mor do asasinato de Eduardo Dato e o desastre de Anual. Entre chamamentos á necesidade dun cirurxián de ferro, aparece o 13 de setembro de 1923 o capitán xeneral de Cataluña, Miguel Primo de Rivera, que levará adiante o golpe de Estado que instaurará a ditadura militar. Primo de Rivera presentouse cunha retórica anticaciquil que de inicio invitou a algúns políticos nacionalistas, como a Risco, a colaborar nas corporacións municipais e deputacións, mais dende a primeira semana xa viña impoñendo medidas represivas contra as linguas periféricas. O 18 de setembro o Goberno promulgaba o Real Decreto sobre el separatismo, que dispuña que el expresarse ou escribir en idiomas o dialectos, las canciones, bailes, costumbres y trajes regionales no son objeto de prohibición alguna, pero en los actos oficiales de carácter nacional o internacional no podrá usarse por las personas investidas de autoridad otro idioma que el castellano. Despois dunha primeira fase de directorio militar que logrou unha certa paz social, Primo de Rivera tentará consolidarse no poder co nomeamento dun directorio civil en decembro de 1925. Neste segundo período levará a cabo algúns dos seus compromisos ca política agraria, poñendo fin ao problema dos foros mediante un decreto-lei de 1926. Mais as promesas incumpridas e a presión para que os políticos galeguistas se integrasen na Unión Patriótica obrigounos a dimitir dos seus cargos e rematar toda colaboración co réxime. En 1929 fracasará o proxecto constitucional que pretendía dotar dunha forma definitiva ao réxime, que aspiraba a organizar o Estado sen soberanía nacional nin división de poderes. En xaneiro de 1930, o xeneral presentáballe a súa dimisión a Alfonso XIII e abríase así unha fase de inestabilidade que culminará na Segunda República, na que ían ser fundamentais algunhas das tendencias políticas que medraran as costas da ditadura. A total ausencia de institucións propias deixou un baleiro que ocuparon os diferentes movementos sociais e políticos. O movemento agrarista liderará a mobilización do mundo rural, o sector maioritario da sociedade galega, e vivirá a súa época máis activa e reivindicativa a comezos da década. Tamén as organizacións sindicais obreiras experimentaran un crecemento espectacular. Entre o ano 17 e o 20, a UGT pasaría duns 3.000 a 11.000 afiliados. O galeguismo vivía unha actividade moi intensa, entorpecida pola ditadura e polas súas propias tensións internas. En paralelo, o republicanismo experimenta desde 1926 unha importante renovación ideolóxica ca aparición da Alianza Republicana, e en Galicia, ca creación da Organización Republicana Gallega Autónoma en 1929. O seu éxito marcará a fin dunha década de fortes confrontacións e será preludio da desgraciada historia do noso país nas décadas seguintes.